Vías de obtención do Comdix. A certificación Comdix pode obterse a través de 3 vías. A primeira vía é a proba de certificación. Está dirixida a persoas de 16 ou máis anos que xa dispoñen de competencias digitais adquiridas. Consiste en realizar unha proba presencial nunha aula habilitada e sen ningún custo para a persoa que se presenta. A superación desta proba permite obter directamente o certificado Comdix. A segunda vía é mediante a realización de cursos Comdix con aproveitamento activo e avaliación continua. Consiste en realizar un itinerario formativo completo composto por cursos titorizados con actividades prácticas e avaliación continua. Ao superar cada curso do itinerario, obtense un diploma de aproveitamento que acredita as horas de formación realizadas. A superación de todos os cursos que conformen un itinerario formativo completo dá dereito ao certificado Comdix. A terceira vía é a través de validacións ou equivalencias. Está dirixida a persoas que xa contan con certificacións, acreditacións ou formacións recoñecidas polo Marco Galego de Competencias Dixitais. As validacións ou equivalencias non son automáticas e están suxeitas aos procedementos establecidos na normativa vixente en cada momento. Elixa a túa vía e certifica as túas competencias dixitais.